Nubes de evolución é un libro de Andrea Maceiras. Tamén escribiu Volverás Golfiño ou Europa Express, entre outros, pero imos ao importante. Estación: lugar onde paran habitualmente os transportes de viaxeiros por terra e onde teñen as oficinas, o despacho de billetes e outros servizos. Sempre vai frío no lugar onde paran habitualmente os transportes de viaxeiros por terra e onde teñen as oficinas, o despacho de billetes e outros servizos. Entre eses servizos atópase os de limpeza. Amanda é unha rapaza de 19 anos que ten unha filla chamada Ángela. A rapaza de 19 anos que ten unha filla chamada Ángela traballa en ditos servizos. A rapaza de 19 anos que ten unha filla chamada Ángela e limpa na estación traballa, ademais, de camareira para pagar o aluguer da vivenda nun edificio de varias plantas ou apartamento no que vive. Adestramento. Acción e efecto de adestrar ou adestrarse. Os luns, mércores e venres pasa un rapaz louro chamado Uxío polo lugar onde paran habitualmente os transportes de viaxeiros para ir ao adestramento. O rapaz louro que pasa os luns, mércores e venres pola estación tivo que soportar recentemente o divorcio dos seus pais e, ademais, dito rapaz ten unha moza chamada Mariña a que pillou bicándose con outro rapaz á saída do centro de ensinanza media ou instituto. Nos centros de ensinanza media traballan profesores. Luís é profesor de Lingua e Literatura Galega e, polo tanto, traballa nun instituto. A Luís morreulle a muller, feito que o converteu nun vello maniático solitario e que provocou que o seu alumnado abandonara a súa clase. De luns a venres, Luís ten que coller un autobús no lugar onde paran habitualmente os transportes de viaxeiros. No lugar onde paran habitualmente os transportes de viaxeiros será onde se coñezan e comecen a falar grazas a unha pintada nunha columna. When will those clouds all disappear? Angel, where will it lead us from here? With no loving in our soul and no money in our cold. Narración: Roy Guzmán, Nicolás Blanco, Miguel Alonso. Guión: Miguel Alonso. Edición: Roy Guzmán. Definicións: Real Academia Galega. Still love you. Remember